Sí, pero bueno, sabéis que el café Está muy bien. En Santiago está todo Claro, el proyecto sobre todo del Camino Inglés, que es lo que está más avanzado, non? O sea, saca Mason Frío e logo para ali. O que pretendemos é poñer en valor as rutas xacobeas na súa entrada en Santiago de Compostela, que os camiños realmente cobren maior protagonismo na malla urbana e que, dende logo, adaptemos os camiños de Santiago ás necesidades e ás expectativas dos propios peregrinos, crear unha imaxe única, unha identidade dos camiños de Santiago na entrada en Santiago e acadar pois a excelencia na experiencia do peregrino. Novo vial, e ese por onde pasaría? Realizar a actividade industrial con Este el propio polígono, peregrino. polígono. Aparcamento, Aquí, rodeado, vale. que hai que expropiar tamén. Claro. Hasta aí. A ver, entón, o que agora se utiliza como Ampliar o ámbito de actuación, polo tanto, actuarase no Camiño Inglés, no polígono do Tambre, ata o cementerio de Boisaca e ampliouse o ámbito dende o cementerio de Boisaca hasta o cruce de Meixón Frío. O objetivo, como decía, bueno, acadar a excelencia do peregriño, un itinerario do Camiño de Santiago no polígono de Tambre que acadará un ancho mínimo de 3 metros, que actuaremos na parte traseira do cementerio de Boisaca para que o peregrino pois no polígono de Tambre pois vexa a calidade e por suposto unha boa acollida do peregrino no Camiño Inglés. Construya y equipe su vivienda. Los materiales los ponemos nosotros. Con Crediasemaco podrá comprar todo lo que necesite y pagarlo hasta en 12 meses sin intereses. Crediasemaco, un servicio de la Asociación de Empresas de Materiales para la Construcción de Galicia, en colaboración con Abanca y el Instituto Gallego de Vivienda y Suelo de la Xunta de Galicia. Busque los establecimientos con el distintivo de Asemaco.